Para el concelleiro de Promoción Económica e Emprego, los 42.000 euros destinados al concello no son más que una discriminación a los parados ourensanos. Tendo como temos algo máis do 4% dos parados galegos, pois recibimos aproximadamente o 0,35% dos fondos adicados aos programas de cooperación. Nos temos aproximadamente o 40% dos parados da provincia e recibimos o 1,82% dos fondos adicados aos programas de cooperación na provincia de Ourense. Por esa razón, llevarán al Pleno una moción en la que instan a Núñez Feijóo a dar explicaciones. Emplazamos tamén o presidente da Xunta de Galicia a que explique ante os cidadáns galegos, ante os ourensáns e, en particular, ante os nosos parados, cales foron os criterios que se aplicaron para esta discriminación negativa no reparto dos fondos dos programas de cooperación.